Señoras, señores, damas, cabaleiros, nenos, nenas, aquí está o profesor Endalecio. Endalecio da pertuto, que veño percorrendo o mundo inteiro como é un teatro da mochila para contarvos historias, contos divertidísimos, ocurridos e sucesos. Vamos ver, preciso aquí a colaboración de dous voluntarios forzudos, moi forzudos. Non me podo creer, non hai voluntarios aquí. Me vale igual, o que sea, o que faga falta. Bueno, vou nombrar os voluntarios, vas vir ti e vas vir ti. Vale? Poñedevos aquí, frente a mí, mirando un para outro, como retándovos duramente. E agora, como vos persoas, vos dades as mans. E a outra man tamén. A la silla de la reina. E agora apoyamos eso aí, si somos capaces, aguantade. ¡Chachán! Son auténticos forzudos, sí señor. Moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben. Vamos a intentar colocar os taribeles de aquí. E xa temos o teatro preparado. Pero antes quería presentarvos, xa vos lo presentei un pouquiño, digamos, a Arquímedes, o meu compañeiro de viaxe. Arquímedes, como o seu propio nome indica, é un canciño matemático. Vistedes algunha vez un canciño matemático? Sí? Ou non? Víchelo algunha vez? Non? Sabedes o que saben facer os canciños matemáticos? Non? Saben facer reglas de 3 simples e compostas. Vos sabedes facer unha regla de 3? Ni de coña, vamos. Non, verdad? Ben, pois Arquímedes sabe, pero vai empezar por ensinarvos a sumar. Arquímedes suma moi ben. Vamos a intentalo. A ver, Arquímedes, tens que demostrarlle a esta xente as túas habilidades matemáticas. A ver. Vamos facerlle unha pregunta sinxela, non? Primeiro. Arquímedes, cantas son, por exemplo, di un número do 1 ao 2. O 1, pareceche? Ben. E ti, di un número do 1 ao 2. O 2? Ben. 1 e 2. Arquímedes, canto suman 1 e 2? Uau! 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 Ei, para, Arquímedes, para. Bueno, vamos a intentarlo outra vez, vale. Outra máis fácil. Di o número do 1 ao 1. Pensa. Bueno, o 1, sí. Ben, o 1. E ti, di un número do 1 ao 1. O 1, vale. O 1 e o 1. 1 e 1. Vale. Arquímedes, canto suman 1 e 2? Perdón, 1 e 1. Uau! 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 Para, Arquímedes, para! Non acerta Ben, creo que temos que axudalo entre todos e todas a aprender algo de matemáticas. Que vos parece se ensinamos os números do 1 ao 10, que vos seguro que os sabedes todos, pero con unha cantiga que a que miña nai me ensinou a min os números? Intentámoslo. A ver se aprendedes e a cantades. Eu teño un canciño bonito a bofé que baila muñeira na punta do pé, dá un chico para atrás e toca as cunchas doutras carrascas. Xa sabemos teño un canciño. Eu teño un canciño, 2 ten miña nai, e o máis pequeniño cando eu vou el vai. Eu teño un canciño, 2 ten miña nai, e o máis pequeniño cando eu vou el vai. Xa sabemos o 1 e o 2. Vamos polo 3. Eu teño un canciño, miña nai ten 3, e o máis pequeniño chamanlle Andrés.
chamanlle Andrés, chamanlle Andrés. E eu teño un canciño, miña nai ten tres. Xa sabemos o tres. Vamos polo 4. Que pode rimar con 4? Marajato. Ben. Eu teño un canciño, miña nai ten 4. E o máis pequeniño é un marajato, é un marajato, é un marajato. Eu teño un canciño, miña nai ten 4. Xa temos 4. Por certo, cando acabe a función, ide xunto Cucas e lle preguntades que é un maragato, vale? Vamos polo 5. Rimas infantiles, por favor. Que pode rimar con 5? Chimpo. Eu teño un canciño, miña nai ten 5. E o máis pequeniño pega un chimpo, pegou un chimpo, pegou un chimpo. Eu teño un canciño, miña nai ten 5. Vamos polo 6. Cheganche 5 a ti. Mira que canto acabemos cos números empezamos cas reglas de 3, Sabes? É máis complicado. 6. Quen rima con 6? Vamos poñernos monárquicos. Quen rima con 6? Os reis. Veña. Eu teño un canciño, miña nan ten 6. E o máis pequeniño é fillo dos reis. E é fillo dos reis, e é fillo dos reis. Me teño un canciño, miña nai ten 6. E o 7? Chupete. Chupete, veña. Eu teño un canciño, miña nai ten 7. E o máis pequeniño chupano chupete, chupano chupete, chupano chupete. Eu teño un canciño, miña nai ten 7. Vamos por 8. A quen lle gusta o biscoito? Eu teño un canciño, miña nai ten 8. E o máis pequeniño gustalle o biscoito, gustalle o biscoito, gustalle o biscoito. Eu teño un canciño, miña nai ten 8. 9. Chove. Eu teño un canciño, miña nai ten 9. E o máis pequeniño corre cando chove, corre cando chove, corre cando chove. Eu teño un canciño, miña nai ten 9. E rematamos co 10, veña. Non cantaste de ninguna, teño que decirlo. Pez. Eu teño un canciño, miña nai ten 10. E o máis pequeniño parece un pez, parece un pez, parece un pez. Eu teño un canciño, miña nai ten 10. Bueno, demos a primeira lección xa a Arquímedes. Eu penso que vai camiño de ser un gran matemático, se non me equivoco, vale? Ben, pois Arquímedes e eu andamos polo mundo adiante contando historias. A historia que vos traemos hoxe aquí é a historia do medio pito. Coñecédela? Non? En serio que non? Non coñecedes a historia do medio pito? O medio pito, en serio non a coñecedes? O medio pito era un pito pola mitad. Un pito partido pola mitad, tiña unha pata, tiña a mitad dun pico, tiña unha, era todo a mitad dun pito. E vivía nunha casa. Ali estaba, tiña un rocho debaixo da escaleira, cheo, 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 cheo de cousas vellas. E un día deulle por ordear o rocho. E púxose a colocar os mobles, a buscar, a colocar, tirar cousas que fai falta moitas veces. E tirando e ordeando atopou un papel. Colleu o papel, abriu con moito cuidado e leu. Débeme o rei 200 doblóns. E
E dixo medio pito, pois voullos cobrar, que carambas. E empezou o seu camiño. Andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. Saiu da casa e seguiu o seu camiño. Andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. E de repente atopou un raposo. E dixo yo o medio pito, andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. Pois eu, medio pito, quero ir contigo. Ai, non, non veñas, que cansas. Non, que non canso, vou. Pois logo, anda. E andiveron os dous. Andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. Ai, medio pito, cansei. Pois se cansaches non viñeras, que eu ben que te avisei. Pero cansei. E dixo yo medio pito, pois logo dá unha volta de redor de min e métete no meu cu. E o raposo colleu, deu unha volta de redor del e meteuse no cu do medio pito. E aí van os dous o seu camiño. Andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. E apareceulle o lobo. Ai, medio pito, que teño fame, moita fame, famísima, e voute comer crúes en patacas. Home, non me comas, que eu teño unha encarga moi importante que facer. E logo, que encarga isa? Pois teño que ir a xunto ao rei a cobrarlle unha débeda, porque andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. Ai, logo, medio pito, vou contigo, si, ó. Non veñas que cansas. Non, que non canso. Pois logo, anda. E alo van os dous. Andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. Ai, medio pito, cansei. Pois si cansaches, non viñeras, que eu ben te avisei. Pero cansei. Pois logo, dá unha volta de redor de min e métete no meu cu. E alo vai o lobo, dá unha volta de redor do medio pito e métese no seu cu. E ali sigue o medio pito, andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. E de repente escoitou: quen me está remedando? E atopou un burro. E dixolle o burro: medio pito, pa onde vas? Pois, andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns e voullos cobrar. Ai, pois, voi contigo, si, ó. Non veñas, que cansas. Non, que vou contigo, vou. E alo van os dous. Andando esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar.
Ai, medio pito, cansei. Pois se cansaches non viñeras que eu ben te avisei. Pero cansei. Bueno, está ben. Dá unha volta de redor de min e métete no meu cu. E alo vai o burriño, dá unha volta de redor do medio pito e métese no seu cu. E alo van os tres. Andando, esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns e voullos cobrar. E o medio pito chegou ao río. E ali estaba o río tamén. E dixolle o río: medio pito, onde vas? Andando, esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns, pois voullos cobrar. Ai, pois eu vou contigo. Non veñes non, que cansas. Non, que vou. Pois logo anda. Andando, esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns e voullos cobrar. Ai, medio pito, cansei. Pois se cansaches non viñeras que ben que te avisei. Pero cansei. Pois logo anda, veña, dá unha volta de redor de min e métete no meu cu. E alo vai o río, dá unha volta de redor do medio pito e métese no seu cu. E o medio pito sigue. Andando, esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns e voullos cobrar. E chegou ao pazo do rei. E foi directiño ao Salón do Trono. Salón do Trono patrocinado por IKEA. E ali estaban. A ver, señor rei. O señor rei. E os alguacís que lle facían a guardia. O sea, os alguacibís. Ali estaban con el. E chegou o medio pito. Andando, esgarabatando, por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira: débeme o rei 200 doblóns e voullos cobrar. E dixo o rei, que era bastante mérito el: oi, que coño, outro cobrador? Xa sei. Mirade, metedeo no galiñeiro a ver se as galiñas o matan a picotazos. E dixo un alguacivil: a sus ordes, meu rei, o galiñeiro con el. O que vostede mande, maxestade, cúmplase a súa vontade. E alo van os dous guardias civis, co seu medio pito, para a porta do galiñeiro. Meten o medio pito dentro do galiñeiro e escoitase unha voz que di: sal, raposa! E a raposa saiu do cu do medio pito. E as galiñas todas que había no galiñeiro empezaron: que este debía ser un galo, fuxindo, e chegaron os guardias civis xunto ao rei e dixeronlle: señor rei, que o medio pito cajou unha raposa e comeu todas as galiñas. Ai, vaya leria. Xa sei. Levádeo ao corral das ovellas, que malo será que non o pisen e o maten. A súas ordes, señor rei, ao corral das ovellas con el. Bo que vostede mande, maxestade, cúmplase a súa vontade. E alo van os dous alguacivís ao corral das ovellas. Cando estaban no corral das ovellas, o medio pito di: sal, lobo! E o lobo saiu do cu do medio pito e papou a todas as ovellas. E entón volven os alguacivís ao xunto ao rei. Ai, señor rei, que o medio pito cagou un lobo e comeu a todas as ovellas. Ai, vaya, isto sí que está complicado. Mira, xa sei, levádeo a tulla do gran, a ver se o come todo e rebenta. A súas ordes, señor rei, a tulla do gran con el. O que vostede mande, maxestade, fágase a súa vontade. Ya lo von os dous alguacivís, a tulla do gran, e pechan o medio pito dentro e escoitase: sal, burro! E o burro saiu e comeu todo o gran.
Maxestade, maxestade, que o medio pito cagou un burro e comeu todo o gran. Está xa cousa difícil. Está difícil, sí, señor. Xa sei. Mira, metedeo no forno, poñedeo ben quente, pechadeo ali dentro do forno, vale? As súas ordes, señor rei, o forno do pan con el. O que vostede mande, maxestade, fágase a súa vontade. E alá van os dous alguacibís e meten o medio pito no forno do pan. E o medio pito di, sal, río! E aquelo foi unhas cajarrice total. Saliu o río do cu do medio pito e apagou o forno, enfriou todo aquelo e non pasou nada. E chegaron os alguacibís xunto ao rei e dixeronlle, ai, maxestade, maxestade, que o medio pito cagou un río e apagou o lume do forno. Ai, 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 isto sí que é unha ledia, sí, señor. Non vai quedar máis remedio que pagarlle a débeda e darlle os 200 doblóns. Veña, levádeo á sala do tesouro e pagadelle. As súas ordes, maxestade, ou a sala do tesouro con el. O que vostede diga, maxestade, fágase a súa vontade. E o medio pito cobrou os 200 doblóns. E o rei, de propina, deulle aquela parte que teñen os reis encima da gorra, que é de color roxo, non se sabe por qué, e colocoulle na cabeza. Así, a ver se son capaz de facelo. E desde aquela os galos teñen crista, sabedes? Pero o galo quedou moi contento, e marchou do trono, da sala do trono do rei, cantando aquelo de... Andando esgarabatando por baixo da escaleira, atopeime un papeliño, dicía desta maneira, débeme o rei 200 doblóns, e xa llos cobrei, e marchou correndo para a súa casa. E a continuación, o rei e máis os dous alguacibís dixeron, pois débese vivir ben nese sitio, e tamén eles marcharon cantando aquelo de andando esgarabatando por baixo da escaleira, atopei un papeliño, dicía desta maneira, e acabou. Este é o conto do medio pito que ando contando polo mundo adiante con outros moitos. Outro día virei aquí a contarvos algún máis no meu teatro de mochila e falaremos cancións e contaremos contos e xugaremos moito. Hoxe sigue o Titiriberia, sabedes que hai máis cousas na praia de Tanxil e pola tarde aquí, vale? A disfrutar do Titiriberia. Grazas, moitas grazas.